afortunado Pedro Pablo ao que imos recoller, porque hoxe vai despertar dúas veces. Unha aquí, no Milladoiro, entre edificios e coches. A segunda, gardo que sexa algo diferente. Bos días, Pedro Pablo. Sí, sou eu. Son Quique. Hola, baixo. Listo para vivir unha experiencia única? Veña, imos. Que non sei moi ben onde imos, hein? Saímos do Milladoiro, collemos a estrada que vai a Negreira. A ver, cara, onde imos? Costa da Morte ou por aí? Non coñeces a Costa da Morte? Se che digo a verdade, dá un pouco de vergoña, pero non. Imos ir a Fisterra, imos cara a fin do mundo. Pois eu teño un amigo que vive por aí, pola Costa da Morte, non chamase Inma, podíamos chamarlle, non? Isma dixo que nos agardaba na praia de Langosteira. Na praia de Langosteira, sí. Imagina que será esta. Imaginas ben, ten que ser ben gustoso rematar o camiño camiñando cos pés na area, Esta é a derradeira etapa de verdade. Como estás? Quique. Que tal, Isma? Que tal, Como Peter? vas? E cal é o faro? Tens que subir por aquel camiño que vedes na fenda da montaña e está xusto ao outro por aí lado. atrás. A verdade é que isto é para vir aquí e pasar todo o día, cos colegas. E se tedes sorte, igual podedes facer o mesmo que imos facer agora mesmo, que é subir ao faro. O Agapito, vostede primeiro. E vos cos ollos ben abertos, Sí. Que é unha sorte isto de poder subir ao faro de Fisterra. Estamos na linterna do faro de Finisterre. Esta é a que dá a luz do faro de Finisterre. Debeu alumbrar cara Milladoiro, porque para que viñera eu ata aquí nunha hora. Os faros sirven para néboa tamén, non? Claro, o que nos custou convencer de que houbera néboa esta hora neste lugar con vos. Afortunados somos, porque non sempre podemos estar en Fisterra, onde o faro, e que a néboa nos envolva, nos abrace. Hai unha tradición que di que cando rematas de facer o Camiño de Santiago tes que chegar aquí a Fisterra, a fin do camiño, e queimar ou deixar algunha da roupa que usaches no camiño. O que imos facer é coller longueiróns. Que son longueiros? Ai, que ti non sabías o que era. Ven. Tenta coller algún, vai. Ten cuidado, que morden, Cuidado. Vai. Que a auga está fría, borde con longueiros. Esta é a mellor praia de Galicia para coller longueiróns. Así que... Parece unha navalla. Bueno. A navalla ten curva e o longueirón é recto. O longueirón está agochado baixo a area. E o mergullador, que ten que estar moi atento, mete o dedo, levanta e sae. Pero que o longueirón é listo. De que fai? En canto nota que hai un dedo preto, Vai para baixo. vai para baixo. Que de verdade que sí. Pero como crees que se collen entón? Non sei. Cunha máquina que non. A ver, colle tío. Pillaches un. Ostras, ti podes dedicarte. Hai que estar moi pendente, moi pendente. Vai para arriba. Evidentemente non era certo, Eu non collín o longueirón aí, porque isto collese un poquiño máis adentro. Pero máis ou menos o estilo debía ser así, non? Sí, bueno, é un poquiño máis duro co que fixemos nós. Aí veño con longueiróns da playa Langosteira, aquí de Fisterra, Boa vale? pinta, Chegou o intre de que posíades bañar nunha das praias máis fermosas de Fisterra, na Praia do Rostro. Fíjate, Que pasada. Increíble, Non hai ninguén, además. É increíble. A unha hora de Milladoiro, como es minutito, poder chegar a este sitio. Aparte, mira como está ahora.
vai estar moi fría. Eu creo que vai estar algo frío. Vai estar moi fría. María, que a moza de Pedro Pablo ten que estar encantada. Acaba de prometer que xa teñen plan para a fin de semana que ven. Facede vos o mesmo, gozade dos faros e das praias salvaxes que temos en Galicia. Vémonos na seguinte.